agricultores se foron perdendo, porque Diana conscientemente se foron seleccionando variedades que contiñan outras características que interesaban máis, pois, o que tiña a planta unha certa arquitectura e facilitaba a recolección nos invernadoiros, ou a piel era máis grosa e entonces era menos sensible a certas enfermedades. Sempre se priorizou, digamos, a industrialización que, digamos, que o factor organoléptico. Sin embargo, produce unha característica fundamental. Por iso decimos que é moi importante a labor da xente que, bueno, que nos dedicamos, porque eu tamén me incluo, a recuperar e a guardar toda esa variabilidade. O mundo da viticultura, que é sobre todo o que eu máis recorrido fixen na miña trayectoria investigadora, é outro exemplo. Todas estas variedades que de repente agora se están redescubrindo, en realidade é grazas a que moi pouquiños agricultores empeñaron en conservar o albarello ou a tinta castañal, cando todo o mundo